Bueno, os decía que íbamos a presentar ahora una experiencia diferente, atractiva e dinámica, onde os protagonistas somos nenos. É unha experiencia que parte dun proxecto común, pero que casi prefiro que vos lo comenten eles, que son que no levan a cabo. Temos a Xosé Cabido Pérez, do IES Fontexería de Muros, a Mayuca Cortón, do CEI Felipe de Castro de Noia, e a Alicia Nimo, do CEI Pepe de San de Baña, de Santa Cúmara. Cando que irades? Bos días a todas e todos. Primeiro, agradecervos a presencia, o interese, porque tal vez o máis importante para unha profesora ou un profesor, pois é que alguén teña un interese por algún traballo que no que puxo ilusión ou no que la puxo ilusión. Agradecervos tamén ao CAFI, nomeadamente as persoas organizadoras das xornadas de bibliotecas escolares, o querer contar con nós. Vou ser moi rápido porque temos moitos vídeos que ver e creo que é o máis importante que falen elas. A mí tocou unha parte de explicar pois, por que un proxecto filosófico para personas tan pequenas, non? Como son os nenos de infantil e primaria e por que tamén se fai desde secundaria. Ben, basicamente o proxecto articulase en tres ideas fundamentais. A primeira é bueno, que sexa intercentros. Eso para nós é especialmente importante na medida en que bueno, nos permite pues, colaborar entre persoas que teñen intereses ou inquedanzas semellantes. Os centros son dun contexto socioeconómico, sociofamiliar moi semellante. A única diferencia é pues, bueno, interior e costa. E especialmente, e para min personalmente foi moi importante que fora interetapas, ¿no? Ver como o que se fai en secundaria se pode facer ao mesmo nivel. Cuidado que a expresión que vou dicir, pero creo que ao mesmo nivel con infantil e primaria. ¿No? E outro eixo importante a relación que se fai desde a biblioteca, ¿no? Que en todo momento pues, se cuenta con colaboración, a coordinación da biblioteca, e traballase prácticamente sempre na biblioteca. ¿No? Ben, en que materia se fai isto? Pues, bueno, pues, en filosofía, é un profesor de filosofía, e concretamente en valores éticos. Tamén vos quero que sepades o tempo que, bueno, se sabes de secundaria, xa sabes, son 50 minutos, dos cales máis ou menos a semana. Son 45 minutos, por iso quero que valoredes o traballo das nenas, que dices ver aquí, e o neno, pois como un traballo que tiveron que dedicarlle tardes, incluso fora do horario escolar, moitos recreos e incluso horas de outras materias que me deixaban a veces. Non? Ben, que sentido ten estudar filosofía? Que nos tempos que ocorren, non? Un tempo da inmediatez, do cuantificable, do que todos temos o resultado está buscando para un clic, cando nun clic, nun enter, e cando realmente a filosofía requiere pois, unha tranquilidade, unha calma, uns tempos que non son os sociais. Pois ben, nos creíamos que a filosofía, creo obviamente, que ten sentido basicamente por dúas cuestións, non? Para preguntarnos se este é o mundo que nos fai felices e segundo, se é o mundo que queremos, ou o mundo que debe ser, non? Pois, estas cuestións, que xurde xa da propia filosofía, non é algo que diga eu, senón que xa dixo Aristóteles, non? A filosofía nace da curiosidade. Non? E nos creíamos que esa curiosidade, que xa recoñecían os filósofos como tal, pois están nas crianzas, están en todos nós, en todas nós, desde calquera etapa. Non? E entón, queríamos aproveitar esa curiosidade para construir, non? Para construir a personalidade dos nenos e nenas desde o seu inicio. Non? Porque creemos que construindo esa personalidade desde o individual podemos chegar ao colectivo e así responder a esa pregunta de cal é a sociedade do futuro que queremos, cal é o mundo que queremos. Para resolver esta pregunta temos dous camiños desde o meu punto de vista. Crear ser desobedientes ou desobedientes. Nos optamos por desobedientes. Entón, desobedientes de que? ¿No? Desobedientes pois, dun modelo consumista, dun modelo contaminador, dun modelo patriarcal, dun modelo desigual, do que diríamos en filosofía dun modelo que nos presenta como racional o que é irracional, desde a fame no mundo, a desigualdade, o machismo, etc. Entón, nese sentido, que se pretendía? Perdonad a rapidez para que me obliguen. Entón, pois, pretendíase, de alguma forma, desobedecer da verdade, desobedecer do único discurso, da única dimensión. Non? Con que objetivo? Creemos que desde as nas temperas idades podes construir unha verdade colectiva, unha verdade plural, non? Conseguir o que aí decimos unha maioría de idade,
A individualidade está cando un é capaz de pensar por sí mismo, cando aprende a pensar por sí mismo e cando realmente deixa de ser un ser pasivo, que normalmente significa todo o proceso de socialización, e empezamos a ser nosos creadores. Entón, nese sentido, queríamos construir un suxeito, unha razón, uns logos, que foran, sobre todo, cuestionadores e creadores, que se cuestionaran todo. E entón, pois, se queres pasar ao seguinte, como xa é un pouco parte final desta primeira parte, miña, pois, decir que pretendíamos, basicamente, que coñeceran a importancia do que emocionarse. Emocionarse, vou dicir agora na seguinte parte, coa igualdade e coa liberdade. E ben, todo isto que parece así un pouco abstracto e que parece un pouco, pois, para persoas maiores, desde cando? Desde cando se pode facer isto? Ben, sempre se di que a filosofía non se relacionado, se relacionado, se pregunta polo mundo, pola sociedade, etc. E, obviamente, os nenos e as nenas son seres racionais. E tamén están no mundo. Tamén se preguntan por eles mesmos e tamén se preguntan por o mundo que os rodea. Por lo tanto, esta idea de que só a certas idades se pode estudiar filosofía, creo que é errónea. O cando menos, queremos intentarnos con este proxecto, pois, demostrar que se pode traballar a outras idades. Básicamente, desde que un ten linguaxe, aprende a expresar ideas, a pensadas e expresadas. Como decía María Zambrano, somos un ser sintiente. Nos sentimos e sentimos alegría, sentimos tristeza, sentimos admiración, frustración, etc. E esa curiosidade que temos que ter por iso nos provoca a necesidade de conceptualizarlo. E para iso é a linguaxe. Entón, eu entendo que desde que unha persona ten linguaxe pode pensar. E se pode pensar, pode pensar filosoficamente. É certo que moitas veces todos estudiamos aquilo de Piaget, das operaciones formales, a partir dos 14 anos, da extracción, e parece que o sistema educativo está pensado para iso, porque a filosofía non aparece prácticamente hasta o bacharato, un poquinho na ESO, pero basicamente hasta o bacharato. E eu creo que ese é o gran erro. É posible pensar casi ao mesmo nivel, ou diría ao mesmo nivel, ou sin infantilizar a filosofía. E penso que o camiño que vos imos a mostrar, pois, de alguma forma, nos leva a iso. Que ensinar desde a diapositiva? Que ensinar desde a filosofía? Pois ben, todo. Eu reflexionei cos nenos e cas nenas, todo. E podes reflexionar sobre a morte, sobre o amor, o desamor, a felicidade, o traballo, o paro, a tecnoloxía. Basicamente, o que temos que facer é plantexar respostas. Se vos decía ao principio que a idea era eliminar esa verdade única, o que queremos abrir é perspectivas. É dicir, facer preguntas, crear verdades. Crear verdades, porque non é que todo sea relativo desde o punto de vista absoluto que todo de igual. Non, hai verdades, pero non hai unha, hai perspectivas. E se poden crear creativamente. É dicir, basicamente, como decimos aí ao final, é pensar o que non se ve. É dicir, iso que queríamos ensinar, o que hai detrás, o que hai detrás dun coche. O que hai detrás dun coche inteligente? Obviamente, un coche inteligente vai a ter que decidir nun momento determinado se atropella 4 nenos ou se tira polo barranco e mata ao que comprou o coche. Esa é unha decisión ética. E unha decisión ética que vai ter que tomar... E os rapaces saben reflexionar sobre isto. E pensamos que estamos nun mundo onde prácticamente só a ciencia ou modelos puramente empíricos nos poden levar ao progreso da humanidade. E iso non seria progreso. Ben, que podemos aprender, e xa remato, que podemos aprender coa filosofía? Eu, como alumnado, sempre digo, pero podemos aprender moita ciencia. Non está aí agora na diapositiva, pero sí podemos aprender moita ciencia. Porque nos preguntamos polo mundo, e nos preguntamos polo mundo desde a biología, desde a antropología, desde a física, pero ademais, e por iso me interesa rematar aquí, nos podemos reflexionar sobre a nosa dimensión práctica, a nosa dimensión da acción, da ética, da política. Básicamente, a idea deste proxecto e de outros que se fan desde a materia de filosofía é identificar que aspectos da realidade non se axustan a nosa razón, non se axustan ao racional, ao lógico. A fame, a desigualdade, os desafiuzamentos, todo tipo de maltrato, etc. E por iso é esencial educar en valores, pero non nos simples valores que le podíamos chamar, están ben, valores
cívicos, sociais, de levantarse cuando una persona mayor está en un bus y cosas de ese tipo, que están muy bien, que parece que enseñamos a los rapaces, sobre todo siempre, a obediencia, ¿no? Esos valores de buenismo. Nos creemos que los valores que tenemos que enseñar son valores para hacer a las nenas y a los nenos fortes. Fortes, seguros, autónomos, críticos. Saber desobedecer a un mismo. Esta es la primera desobediencia. Desobedecer los estereotipos, los preconceptos, o que nos enseñaron sin que sea racional. Aquí tiraron a tabla con un campanario, y de aquí una tradición no es racional. Entonces, desde esa idea queremos construir desde cualquier edad libre pensantes, personas que pensen, demócratas desobedientes, si queréis. Y ya para rematar, decir que como algo inherente a propia materia, nos pretendíamos trabajar siempre desde una perspectiva más contraria a que estoy haciendo yo, que esta es una perspectiva sofística, aquí soltándonos un rollo, una chapa, que supongo que ya estáis un poco cansos de toda mañana, sino una perspectiva dialógica. Es decir, creemos que el diálogo tiene un elemento fundamental, situémonos en un plano de igualdad. Esto es lo primero. Es decir, cualquier neno o nena puede opinar sobre muchos temas. Y esto, lo primero que hacemos con esto es ver que todos somos capaces, que todos somos quien de intervir, de participar en la clase. No hace falta, no inicio, saber mucho. Ahora sí, a partir de aquí, es necesario distinguir lo que es una mera opinión, eso que decíamos antes de aprender a mirar, opiniones que aprenden en la televisión, en las NAE, en los países, pero de lo que son opiniones fundamentadas. Y ahí entra la tarea de la filosofía. Tenemos que fundamentar, tenemos que investigar, tenemos que argumentar por qué esta opinión está bien. Y a lo mejor no es a lo mejor. Y en esa tarea aprendemos a reconstruir, aprendemos a escuchar a otro, aprendemos a ser un ser social. Aprendemos sobre todo, y se remato, que a verdad es un consenso, que a verdad es un camino y que a verdad es una perspectiva, o si mejor, múltiples perspectivas. Y creemos que de esta forma, pues bueno, pues aprendemos ya como veremos un poco al final la presentación, sobre todo a ser personas ciudadanas que se cuestionan a sí mismos y el entorno en el que están, para construir algo mejor. Y como creo que me van a dar una patada, pues voy a dejarlo aquí, o si quieres, pues seguimos, gracias. Bueno, pues un poco que, no sé si voy así sin micro, sí, vale. Un poco que volvimos a contaros después de esta introducción y de sentar un poco las bases de cuál era nuestro trabajo, nuestro objetivo, hacia dónde caminábamos, ¿no? Volvimos a contaros este proyecto. Este proyecto comienza, hay tres cursos académicos. Cando eu era titora dunha aula de 5 anos de infantil, estábamos traballando sobre un proxecto do universo. Na recollida de ideas previas do proxecto, que sabemos do universo, para partir do comezo do traballo, unha das nenas quería que recolléramos que o universo fora creado por Deus. Entón, ante esta opción que se me abre de traballo, contacto con Pepe, que xa nos coñecíamos de antes, tiñamos falado, bueno, tiñamos os mismos intereses así sobre a educación, que falábamos un pouco na mesma lista de educación, propóñolle que venga como experto a miña clase a dar a súa visión filosófica e a súa comentarnos, participa como experto, entra na clase e danos unha conferencia a nenos e nenas de 5 anos, falando do ser e da nada. Y entra así, sudando, pero entra así. A contarnos, hicimos un trabajo, a partir de ahí entra en clase tres sesiones, nos da a partir de tres presentaciones, bueno, pues va desenvolviendo esa idea, ¿no? Sobre o ser y a nada, de dónde sale. Bueno, tengo que contaros que acaba desmontando la historia creacionista del universo. Ese otro proyecto que no vimos a contar ahora. Bueno, a partir de esa idea, de esa forma de entrar en la aula como persona experta, o año siguiente, buscando por dónde podemos seguir esa colaboración y qué podemos hacer, empecé un ciclo de 3 años, estuve con una de 3 años y tenemos también a Alicia conocida en otros ámbitos que trabajamos juntos en otras cosas, hacemos ya la propuesta de que se incorpore o equipo o grupo que formábamos. Y votamos a andar un proyecto sobre mitología, que a idea de que buscábamos que Pepe entrara no solo como experto, sino que los contidos y los conocimientos entraran en las aulas de primero y segundo, en aquel caso, y en la mía aula de 3 años, por parte del alumnado de secundaria. Que fuera el alumnado de secundaria quien propusiera los contidos a trabajar y un poco que guiara
todos os retos que imos a ver e como vos explicar agora. Ese foi, hai dous cursos académicos. E o ano pasado, continuando nesa liña, iniciamos o tercer proxecto, que é o que vimos a presentar hoxe, que se chacha e titula Atrevéndonos a valorar o positivo, donde Atrevéndonos a valorar o valioso, donde participamos de novo os tres, unha aula de secundaria, a segunda, de segundo de primaria e a unha aula de 4 anos. Somos as tres aulas que estamos traballando en conxunto. Entón, queremos explicarnos un poquinho como é o procedimento de traballo. Pero antes, vamos a ver, simplemente, estes proxectos que vamos cursando ao longo de todo o curso a través dun blog e de maneira conectándonos digitalmente, intentamos rematalos con un encontro, que para eles pues, é moi motivador e moi satisfactorio. E entón vamos a enseñar simplemente o vídeo do encontro do proxecto de mitoloxía, para que xa des un pouco o carácter dese encontro e o que fixemos. Montamos unha exposición entre todos, vistes na biblioteca, e un pouco a partir de iso foi a experiencia na que traballamos este ano, non? Que elementos unen a todos estes proxectos? Que cousas teñen en comunicación, en común? Pois a comunicación que facemos entre os tres centros, somos centros de Muros, Santa Comba e Noia, co cual é inviable poder vernos asiduamente, vale? Entón esa comunicación facémosla a través dun blog. O primeiro que facemos, en este caso hai alumnado que se durante os tres cursos se vai repetindo, que somos tutores ou porque, bueno, Pepe sigue lle impartindo clases, pero en outros momentos se van incorporando, pois no, alumnado novo de 3 anos se incorpora ese ano, al intercambio de curso de tutoría se incorpora ese ano, entón necesitamos presentarnos, coñecer quen vamos a traballar xuntos, non? Despois, a partir de iso, o alumnado de secundaria propón retos que desde infantil e desde primaria resolvemos investigando na biblioteca, bueno, debimos saber agora como, non? Sen concretar exactamente como, e propomos, devolvemos a través do blog a solución a eses retos, vale?
E ademais de todo este sistema de comunicación, en algúns momentos puntuais durante todo o traballo de todo o curso, hai o que nos chamamos emocionarios. Porque sí que é verdad que en todo este traballo hai unha parte emocional moi, moi importante, con moito peso, non? Aos vínculos que se establecen entre estas personas humanas, que non se ven hasta ese día que viche desde aí da biblioteca, é impresionante. O sea, é... Non sei, eu non pensei que podería chegar a crearse sen vínculos, sin verse, sin tocarse, pois sí, pasa, non? E esas partes son os emocionarios, que suelen ser pues, regalos que nos facemos, non? Pois, unha canción, entonces pues bailámola, analizamos a letra, en outro momento pode ser un mito contado desde un auxiliar de conversa do Instituto de Francia, en outro, bueno, detalles... O visionado dos vídeos, a veces gravamos como visionan o vídeo de outros centros, e entón fais moi importantes, non? Ver que alguén está vendo o meu traballo, como está vendo, con que carácter e con que emoción está vendo, que sempre positiva, pois ademais xoga moito a favor da autoestima dos creadores dese traballo. Eso en secundaria sí que ten moitísimo valor. As nenas que son de secundaria, é moi motivador ver como os outros nenos e nenas ven o seu traballo. Parecen que non lle van dar importancia, pero moitísima importancia. Mas a mí tamén me sorprende iso. Bueno, entón, como é o proceso, non? Todos os proxectos, este que vos contar agora e o anterior, empeza a partir do traballo do alumnado de secundaria guiado pola persoa que lle dá a asignatura de valores, facendo a programación. É dicir, o propio alumnado é o que se encarga de facer a programación, collendo o currículo, partindo do seu currículo, da súa materia, elaborando a programación, que son os contidos que vamos a trabajar neste proxecto concreto. Unha vez que se fai a programación, se crea o blog destinado cada ano ao proxecto concreto. E despois se nos presentamos, aquilo que vos decíamos, de que temos que coñecernos todos os que vamos a traballar no mesmo proxecto. Unha vez está creado o blog, feitas as presentacións, o que facemos é que o alumnado de secundaria presenta o primeiro reto, que vos decía. Primeiro reto, sobre que vamos a traballar este ano, e que o que temos que tipo de investigación temos que facer acá. Unha vez se visiona nas aulas de infantil e primaria o reto, poñémonos a traballar, investigamos e buscamos unha solución a ese primeiro reto. A forma de resposta que devolvemos ao alumno de secundaria varía. Pois pode ser un vídeo, pode ser unha presentación, varía. Imos a irlo vendo despois. E así continuamos, o alumnado de secundaria devolvenos a solución a ese reto que nos plantexou, o cual nos retroalimenta moito, ver que acertamos moitas veces. Sempre. E nos anima a seguir continuando, e así sigue o proceso. Segundo reto e o mesmo. Investigamos o segundo reto, contestamos e resposta do alumnado de secundaria. O que vos comento, o intercambio de dos vídeos, no visionar os vídeos de cando o meu alumnado ve o vídeo de primaria, resulta que primaria usa as mesmas palabras que usamos nós para falar de relativismo. Ostras, están dicindo o mismo, están usando o mesmo vocabulario, vale, e o mesmo revés. Cando nos devolven unha pregunta de primaria dicindo que por que dixemos eso en aquel vídeo, onde temos que volver a pensar que foi o que dixemos, que era a nosa argumentación para defender a que en aquel momento aquilo que dixemos, bueno, pois é unha retroalimentación constante dos tres grupos. Algúnas das tarefas que leva todo este, bueno, que facemos durante todo o proxecto, pois investigación na biblioteca e nas aulas, procesar toda esa información, por exemplo, para elaborar un vídeo resposta. Non é só investigar que é o que temos que responder, tamén temos que traballar como vamos a responder. É dicir, se vou facer un vídeo onde teño que explicar, por exemplo, o de Sócrates, non? Por exemplo. Non teño que explicar pois, a vida de Sócrates, quen é Sócrates, vale? Unha dos retos que había, teño que, o meu alumnado, por exemplo, sabíamos que íbamos a responder con un vídeo, entón, primeiro, investigo todo o que teño que saber sobre Sócrates. Segundo, elaboro un texto para saber o que lle temos que decir. E despois, reparto ese texto, porque vamos a gravar en vídeo, cada un vai a decir unha frase, entón, que vai a decir cada un e como. É dicir, o que a resposta a un reto supón un montón de proceso e de traballo previo antes de chegar a resolución. E a grabación. Grabamos grabación, vídeos, como falan, como se dirixen. Aquí, por exemplo, un cambio moi significativo, pero moi, moi significativo, e que hoxe non podemos asinar, é o como cambiou a actitude ante a cámara do alumnado de secundaria. Espectacular. Eu sempre digo que o primeiro vídeo que nos mandaron en mitoloxía parecían bichos bola, falando yo a ombligo, e de saber vídeo xa de contra o final deste proxecto que parecen actores e actrices, eso é unha cosa, de un desparpajo dentro da cámara e dunha maneira de comunicar e do vocabulario que empregan e todo, que varía moitísimo.
Os guións fanos eles tamén. Todo é colaborativo, obviamente reviso eu todo, ¿no? Pero tento enriquecer yo, mellorar, pero que parte sempre dunha base. As outras actividades do emocionario. E imos ver agora o que foi o noso produto final deste traballo sobre os valores, que se convertiu foi un libro, que despois ides a ver a onde chegou o libro. Ah. Sí? Imos a verlo. Isto que estás a ler é resultado do traballo de tres centros educativos galegos. Oies Fontexería, de Muros, o CEI Pepe de Champaña, de Santa Comba e o CEI Felipe de Castro, en Noia. Mentre un ser humano este excluído de algún dereito, non teremos conseguido o ideal de justiza co que soñaban Sócrates e Platón. Onde se plasma hoxe ese ideal de justiza? O artigo 47 da Constitución di que todas e todos temos dereito a disfrutar dunha vivenda digna e adecuada. Cantas veces te fixastes en alguén pedindo esmola nunha esquina? E dormindo baixo os cartos nun banco ou a entrada dun caixeiro automático. Segundo Caritas Española, xa serían máis de 4.000 as persoas sen teito. 1.300 persoas viven na calle en Galicia. Desfiuzamento cun pequeno do mar. Ao mesmo tempo, Galicia encabeza o ranking de comunidades con máis vivendas vacías. Así que... Non deixemos que o boten da casa. Non queremos casas vacías e xente debaixo das pontes. Galicia comezou 2017 coa terceira maior suba do paro do Estado. E isto ten consecuencias. Galicia é a comunidade máis xoves e os seus pais. Levo 9 anos no paro. Estou enfermo. Non sei onde dormirei agora. O número de gallegos que emigra a outros países crece un 44% desde o inicio da crisis. Ademais, as mulleres sofren discriminación con respecto ao soldo en comparación cos homens beneficiarios desta discriminación. As mulleres volven a ser maioría en el desempleo. Moita xente sen traballo, por favor, axuda. Queremos traballo. Traballo decente e igualdades de oportunidades. O artigo 13 da Constitución di que os estranxeiros gozarán en España das liberdades públicas. E tamén di ese artigo que a lei establecerá os termos en que os cidadáns de outros países e máis os apátridas poderán gozar do dereito de asilo en España. Pensa no que facemos co refugiados sirios. Avalan en cuchillas que se levantou no territorio de Ceuta e Melilla para impedir o paso dos fuxidos da guerra e da fame no seu país. E Donald Trump é o seu tamén famoso mulo. Avalanches de refugiados que fuxen da guerra. Galicia acoge a 88.600 refugiados que llegaron a España el año pasado. Pero hai 4 millóns de refugiados sirios. Farían falta 2.500 e só hai 194. Non quero que durman na calle. Casas, non tendas. Queremos refugiados en Galicia. Welcome to refugees. Pois queremos que todos os países de guerra que viñeran as casas vacías. Esa xente vive en escombros. Casas con tellado, casas sin xente, xente sin casa. Porque esa xente vive na rúa, solo acochadas con cartóns. Non deixedes que os refugiados morren de frío. Solo non ten nada de comer. Non deixemos que morren de fame. Queremos que vivan de fame. Un sueño realizable.
contaros un poquinho que traballo fixemos para chegar a isto. Solo comentar sobre ese vídeo que a última carta que dixe foi escrita por Alba, que tiña sete anos, cando preparábamos o libro, cando buscábamos noticias na prensa que nos servira para o noso libro, cando reflexionábamos sobre esas noticias, Alba escribiu a ela sola. Bueno, pues imos a contar un poquinho como chegamos a isto. O primeiro, como vos decía, era presentarnos, non? Entón, comezamos coas presentacións de parte de sempre da secundaria. Hola! Hola! Hola, son Luna e son alumna do ISO Teixeira e curso a materia de valores éticos. Hola, son Ana e son da ADA de Valor. Este ano vou a traballar con Bosco para aprender sobre os valores éticos e políticos. Hola, son Laura, son alumna de terceiro da ISO A. Son de Baño e teño ganas este ano de traballar con Bosco para ir a escribir sobre os nosos comportamentos. Hola. Chicas del pasado que les mandamos. A ver, os digo cómo. Cómo de grande. Bueno, ¿y queréis mandarle un mensaje a los pequeñitos? Sí. Este año estarán en 4 años. Se lo podrán también. Estamos muy contentos de volver a verlos. Perdón, culpa mía. Aí están vendo a presentación dos compañeros e compañeiras. Si U quere decir que queremos traballar poquinho con eles e con elas. E cinco, quere decir que queremos traballar moitísimo con eles e con elas, que levanta a man cada un si quere traballar. Un, dous, tres, catro ou cinco. Cinco! Cinco! Hai algún que dice? Cinco! Hola, que tal? Tengo ganas de aprender con vos. Bueno, y entonces empezamos con primero. Sí, correcto. Con que empezamos con el reto que nos... Bueno, ir a ver. El reto que nos manda a secundaria en este momento, ir a ver. El reto titula así que valores o paros y que son los valores éticos. Aquí quiero puntualizar que no era nuestra presentación, lo que pasa es que tenemos que están los vídeos cortados, grabados en modo esquelético. Pero en lo final, yo preguntaba a ellos, ¿y de estos dos valores éticos qué opináis? Primero y segundo de primaria. Y ¡ay, ven! ¡Qué ven! Y digo, ¿y personas que son? ¡No! Y digo, bueno, pero todo que ven y a los otros cuales nos encanta. Sí, sí, nos encanta. Bueno, y de saber. ¡Hola! ¡Hola! ¡Hola, amigos y amigas de Santa Comba! ¡Hola, amigos y amigas de Noia! ¿Qué tal? Acabamos de ver los próximos vídeos de... ¿Qué tal? Sabemos que sois buísimos e buísimas para estudar información, por lo que precisamos a vosa axuda para resolver un misterio. Este ano, a nosa materia chamase Valores Éticos, e queremos empezar por saber algo sobre o nome da materia, diría que sei. O primeiro é saber que son os valores. Entón, queremos que investigades de que se deriva... Bueno... Nada, diría como si... ¿De qué se deriva a palabra valores y a palabra ética? Y además queremos que traigáis un objeto valioso para vos y que expliquéis por qué es valioso. ¡Hola! Ese es el reto. Y entonces, este vídeo que también está cortado, les traen todos los niños y nenas, tanto de infantil como de primero y segundo, y también de secundaria, todos ponemos en marcha esa dinámica, traemos algo que es valioso para nos, y explicamos por qué es valioso. Recuerdo de mi hermano cuando fui su bautizo. Un silbato, este es un coche. Una foto de mi hermano. ¿Cómo se llama la foto de mi hermano? Claro.
Porque me rajaron mi nena y cuando era pequeña. Porque dejó que era cachorra. Todo el mundo tampoco me andaba. Quisimos siempre. Fue un regalo de mi Y entonces reflexionamos que o valor das cousas non está na cousa en sí, sino en todas as historias que teñen relacionadas e, polo tanto, ese osiño que é valioso para mí non é igual de valioso para ti, porque non ten a mesma carga emocional. Tamén, pues, en este traballo, lle preguntamos se si queren cambiarlo por algo, ese oxeto valioso, e vamos, nin de broma, ni por todo lo mejor, é a tentación máis grande que lle poñamos diante, non queren cambiarlo. E vamos sacando un pouco esa esencia das cousas e que é ese valioso e entón que é o valor das cousas. É que o valor non é material, sino que vai ser algo que non é material, non? Como os valores éticos. E nese proceso investigamos tamén sobre a ética, vemos que é unha rama da filosofía que estudia o comportamento, e na miña clase xa xurdeu a idea de que é como o GPS do coche, non? É como unha especie de guía de comportamento que nos di un pouco como comportarnos, o que é o mellor comportamento ante unha situación ou outra, e obviamente, dependendo da ética que teña cada un, pois a decisión que tomará será unha decisión diferente. Neste caso, o que nos vamos a poñer é o vídeo infantil, respostado que hai aí dous vídeos, podedelo ver no blog, temos o blog público e podedes velo. Tanto o grupo de infantil como o grupo de primeiro e segundo e despois posteriormente tamén os de secundaria, fixemos un vídeo explicando que eran os valores éticos e que era a ética. Os valores, o valor vean de latín, significa ser fuerte. Os valores fan que os seres humanos sean mellores personas. Tres. Algunos valores son respeto, a justicia, tolerancia, a liberdade, a amistade, o amor, a paz, solidariedade. Os valores permiten que vivamos todos xuntos. Ben, a ninguén se lle escapa a abstracción da materia, e sí que é certo que este vídeo, por unha miña clase, probablemente foi dos máis impostados de todo o proceso. Neste momento, ainda que estaban dicindo e investigáramos e leéramos, e díamos eso, ainda non o tiñamos moi claro, o sea, empezábamos a vislumbrar que era eso dos valores éticos, de feito, bueno, despois falaremos, pero tivemos un momento de crisis, de decir, Dios mío, pero isto é unha abstracción, me quedas cuantos niños. Pero non, despois, eles mesmos os deron unha lección, porque as respostas que daban eran respostas do máis coherentes, que demostraban a todas as luces que entendían do que estábamos falando, e bueno, isto era o principio, era o proyecto 1. E esta é a resposta. Hola! Imos respostar ao primeiro reto. A orixe das palabras valor e ética. A palabra valor refírese ao que é valioso, ao que é importante para un mesmo. Nós, mentre resolvíamos o reto, preguntámonos que lle dá valor ás cousas. De que depende o valor? Chegamos á conclusión de que o valor das cousas é o que nos damos. Por lo tanto, é unha creación humana. A partir de aí, cada un trouxe unha cousa que é valioso para nós. Pois é, trouxe os meus ollos, que os heredei da miña avoa, e que teño un cariño especial a miña avoa, que gustame moito. Para mí, algo valioso é meu irmão, porque está con el me aporta felicidade, é unha persoa na que podo confiar. Está da conta. Daría, chegamos á conclusión de que o valioso non é algo material, máis ben emocional. E preguntámonos por que a liberdade, a paz, a tolerancia, o respeto e a igualdade son tan importantes para nós. E concluímos que son valiosos porque nos fan felices. Son os valores éticos. E que é a ética? Pois, como ves, sabe, rapaces, a ética é o estudo de como debe ser o noso comportamento. A ética estuda cales son os mellores valores, as mellores normas. E así... Bueno, seríamos, se nos vai dar tempo. Vale, neste proceso todo que está ocurrindo no blog e que a coordinadora vertebral do noso proxecto e todo, hai reuniones para comer, reuniones para cenar, reuniones para falar, moitísimo WhatsApp, moitísimo, audios a tope de Pepe explicándonos a Mayuca e a min que son eses términos. Claro, porque eu non sabía, o sea, podía ter escoltado que era o relativismo ético, que era o universalismo ético e sonarme de algo, pero non sabía, seguramente se me preguntaba a min non sabía explicarlo. E entonces en eses momentos de proxecto, a nivel de profes e profas, tamén hai momentos de bloqueo. Entón, moitas veces nos vamos apoyando, por exemplo, o seguinte reto era, hai uns valores mellores que outros, se entramos en valores, hai uns valores mellores que outros, e entón nos propoñían
que investigáramos que era universalismo ético y relativismo ético, que debatíramos sobre en qué posición nos situábamos y que investigáramos a Sócrates, de qué morreo y un poco... Pues, esa era la parte motivadora. Sí. Como yo me iba a debate, íbamos a entrar en su piso, bueno, yo aquí estaba temblando. No sabía muy bien cómo afrontarlo. Entonces, en ese momento, lo que estaba temblando, infantil por esta entrada. Un listado no encerado, no que fueron poniendo en verde esos valores que consideraban vos y en vermello esos valores que consideraban nunca vos. Dije, pues estupendo, vamos a hacer eso. ¿Qué fixamos a primaria? Coller eso mesmo, esa mesma idea, y primero facela de unha maneira individual. Cada un reflexionou sobre os valores que estiveramos traballando, poñéndonos nunha lista sobre cales consideraban mellores e peores, estivemos valorando por qué consideraban... Bueno, y vais a ver un vídeo. Regalar. Vale. Se iban diciendo valores y vamos... Que regales, en que vos basáchedes para poñer as palabras que están en verde na parte dos valores que considerades mellores e a parte que está en negra dos valores que considerades peores vos. Porque somos vos. E por que somos vos? Porque somos as palabras vos. Da alegría. Porque dá alegría. A quen lle dá alegría? Pois a todos. A ver, de ti que opinas? Estamos vendo o listado dos nenos e nenas de infantil e parece que aquí xurde algún conflito, porque por exemplo di Saúl, Saúl que dicías ese listado? Que unha quitaño de malo. Que teñen de malo? Porque aí poñen unos valores malos, non entendes por que poñen. E tamén os animales. Quizá lle podemos preguntar por que consideran... E tamén? Os animales. Que pasa cos animais? Que non son malos. Que tamén puxeron unos valores... Non há. Si há, non há. Se non nada, non é. Tamén puxeron guerra, con guerra... Vale, ese debate quero destacar tres cousas. Unha, eu nunca, nos nunca damos unha verdade categórica, senón que deixamos que desexamos que se explane. Non simplemente vamos facendo que despois descubrimos estudiando a Sócrates que era maléutica, que era ir dicindos con preguntas. Logo, no momento no que eles debaten son momentos sagrados, é ao que tendemos a que eles debatan autónomamente a parte de nos. Quer dizer, neses momentos nos que nos desaparecemos e eles se poñen a debatir, son realmente momentos nos que os objetivos están máis conseguidos que nunca. E o terceiro, como temos conflictos con que os expresamos e entón preguntamos e eles nos devolven a súa resposta, a súa dúbida. E en canto ao... entramos no universalismo e no relativismo ético que estivemos estudiando, pois que o universalismo é a aplicación dos mesmos valores en calquera lugar. Pepe, por favor. Sí, aquí. Básicamente a idea, se preciso levantar contra iso. A idea marco é simplemente que eles sean capaces de chegar a que nos gusta o relativismo, nos gusta a tolerancia, nos gusta que haxe moitas perspectivas, como dicíamos no primer momento, pero, ao mesmo tempo, non podemos chegar á conclusión, aquí os cristianos de filosofía, pois xa sabedes o que facemos habitualmente, de que todo vale. De que todo vale en función da miña cultura, en función da miña perspectiva, en función da miña religión, en función do que a mí me educaron. Entón, como podemos chegar á idea de que pode haber distintos valores, pero ao mesmo tempo ten que haber algo transcultural, que non se pode justificar desde a cultura. Non? Entón, polo tanto, unha cousa hai que diferenciar o universalismo do dogmatismo. Non? Que por isto está moi ben a caída esa foto que aí aparece. Non? Yeah. Entón, cousa, e o universalismo, como dicíamos no inicio da charla, chegamos, obviamente, polo consenso, polas distintas verdades, e ao final nos temos que chegar a concluir ou a consensuar que existe algo mellor que outro. E iso é difícil, porque para iso hai que saber por que a pena de morte é mala, por que a desigualdade é mala, por que o maltrato tanto animal ou patriarcal é malo. Pois temos que argumentar. Entón, é posible facer iso. Iso que queremos enseñar aos nenos. Ahora, tamén temos que ter claro que a filosofía non che vai dar certezas absolutas, que a filosofía é un camiño, e esas verdades son un camiño. Pero si é posible chegar a eses acordos o que é a universalidade. E esa universalidade chegouse, pois, bueno, como todos sabedes, pois, nos anos 40, coa Declaración Universal dos Dereitos Humanos, que así se chama, non?
Vale. E como chegamos a iso co espectro? Conductismo. Pois precisamente... Deume a outra patada. Levando eses debates sobre a pena de morte, sobre o tono de gravedad que para eles son moi comprensibles, porque vamos que teñen os animais, imaginábamos pues, que se entenden perfectamente e que están totalmente en contra de que se llevaba aos animais en algún sitio que se llevaba. E entón, a través dese debate, eles acaban comprendendo estes conceptos. Aquí había un sobre a pena de morte tamén, pero vamos a ir directamente ao tono de gravedad. Con esa luz, todo género, ansiedad. Hostia, non somos capaces. ¿Por qué? Porque me da mucha pena que mueran los animales. Pues que se mata un toro. La poli puede llevarlos a la casa. Y da pena que maten un toro. Pero entonces por eso me parece mal. Pero las plantas a veces cortan y pueden cortar los cuernos. Entonces, a xente que vive nese pobo ten o mesmo valor que temos nos cos animais? No. Que valor teñen eles, defenden eles cos animais? Valor, que te parece que... No valor, respeto. ¿No? Matando. Non respeto, non? Non respeto aos animais. Temos os mesmos valores nós que vivimos aquí en Noia, nun pobo de Galicia, que esta xente que vive na vera? No. Porque non ten valor do respeto. E nós que valores temos aquí cos animais? Moi pouco. Sí, que facemos cos animais? O valor do respeto. E como respetamos? Los cuidamos. Cuidámonos. Damos de comer, damos de beber, damos de caricia. Bueno, xa vedes, todo maravilloso. Claro, e chega este vídeo a primeiro e segundo, e a primeiro e segundo, e para comer? Para comer está xustificado matar a un animal ou non? E entón aí lle puxemos no blog esas inquedanzas, despois eles nos contestaron. É dicir, que hai unha interrelación continua, e cada cosa que nos crea un conflicto, pois pues, a comentamos, pues, a través do blog, ou a través de vídeos, ou... Investigamos a Sócrates, e isto é o que nos cuentan os niños e niñas de infantil. Nos fixamos unha presentación, o primeiro e o segundo. É moi bello porque naceu antes do ano 0. Naceu antes do ano 0 e xa morreu. Traballaba pensando, era filósofo. Moitas preguntas para aprender. E fixeron un suicidio porque non pensaba igual que os demais. Pero de parte é de un discuto. Bueno, e seguimos, non? E aí está o debate cos sofistas e con... E chegamos á relación entre a ética e a política. Entón, e os códigos políticos e por que foi preciso crearlos. Entón... Alba, que che pasa? Non tachesme triste, non? É que tive unha discusión hoxe cos compañeros da clase. Ela? Que foi totalmente, non? Pois nada, estábamos repartindo os exames e quixeron poñer o exame de matemáticas ao luns e a mí vai me faltar. Pero non se está ben, así temos todo a finde para estudar. Xa, jová, pero é que este finde tiña unha viaxe e se o exame é o luns teño menos tempo para estudar, en cambio se é o mércoles, pois xa quedaba máis libre. Xa, pero tens que pensar no que é o mellor para todos e para todas. Xa, jová, pero que si penso no resto, que vai a pensar en mí? Xa, pero como dicía Platón, tens que pensar no que é o mellor para todos, xa que o ben común está por riba do ben individual. Bueno, e aquí nos propoñen facer... bueno, empezar a investigar sobre algúns dereitos que aparecen nos dereitos universais e empezar a valorar e a investigar se esos dereitos se cumplen ou non se cumplen. Entón, que é a ética e a política? A ética en este momento xa temos claro que é, son esas guías de comportamento, esos valores que temos,
e falando un pouco do que coñecen na política, polo que escuitaron nos telexornais e polo que viron, chegamos á conclusión de que a política é o escenario cando, o sea, cando eses valores pasan a un nivel social. Entón empezamos a falar de códigos, de se hai algunhas normas sociais, rapidamente mentan as normas da aula, as normas da piscina, empezamos a ampliar o ámbito, chegamos ás normas do cole, nos vamos tanto Mayo no seu cole como nós nos vamos a xunto ao director do cole e lle preguntamos se no cole hai unhas normas, nos enseña o NOF, nos explica que é o NOF, que é un acordo de toda a comunidade que forma o centro. E nesa ampliación de ámbito, seguimos ampliando e chegamos a Galicia. E dicimos, en Galicia haberá unhas normas, búsqueda en Google, chegamos a Estatuto, e en España haberá unhas normas, búsqueda en Google, chegamos a Constitución, vemos dentro da clase eses, de feito, chegamos a comprar unha Constitución e un estatuto para que o tocara, para que o viran, para que viran como era, a cantidad de letra que tiña. Aí solo comentar que na miña clase, por exemplo, cando lles pregunto por que credes que foi necesario que nos dotáramos en España de unhas normas que despois eles aprenderon que se chamaban Constitución, a resposta de Noé foi, pois porque houve unha guerra. Igual que nos tuvimos que dotar na clase para poder convivir todos de unhas normas, ¿no? A súa conclusión foi, foi necesaria unha guerra. Efectivamente, de usted, ¿no? Efectivamente. E, bueno, aquí están os peques de infantil. Que quero saber se todos os galegos teñen dereito a vivenda. Donde podo mirar? Os galegos e as galegas. Aí. Imaginádonos, Martina, pregunta para Martina. Que quero saber, Martina, a que hora é o recreo do cole? Imagínate, Elena, que quero saber si as persoas da mesma raza se les trata como iguais en España. Na Constitución. Imagínate, Uxía, que quero saber cal é o traballo do conserxe no cole. Bueno, pues ese foi o traballo que fixemos deses documentos. Efectivamente, falando de por que foran necesarias as normas, chegamos a guerra civil, chegamos a dictadura, e o traballo que fixemos na miña aula, que era a aula de Mayo tamén, foi preguntarlle aos nosos avós, avós, aos nosos familiares, aos veciños, sobre eso da dictadura, que nos contaron. A todos os que dieron su vida para que pudiéramos disfrutar de unha noche como esta. Houve unha guerra civil, houve unha guerra civil, a moitos que conocen mis abuela morrer na guerra. E moitos marcharon por aí. A que me preguntaste? A casa. Que é en casa? Miña vecina. Que te contou? Que tiña moito medo nese ano. Esconderonse nas casas. Algo que me preguntaste? Mi abuela. Que vivían como esclavos e vivían moi mal. Nas guerras, porque había moitas guerras, os povos desviñan polas casas para matar a xente no monte. Ahora, Alberto, a ti que te contou? Miña na. E que te contou da dictadura? Que Franco era un dictador e que as mulleres que traballaban sempre. E que o cura tiñan de que ter ovos e cousas. Na aldea mandaba o cura. Sabra, que te preguntaste? A meu pai. A os dois non podían ensinar a súa identidade secreta. Secreta? Sí. Homosexual. Que non podía haber entre homen, era homen, antes mulher era mulher. Con quen falantes? Con miña avoa. Que se contou da dictadura? Que na dictadura daban de comer a cura pan de millo e máis trigo, pero facían de máis caso a Guardia Civil. A Guardia Civil era que mataban máis? Sí, porque lle tiñan medo. Bueno, este vídeo é moito máis longo, contaron moitísimas cousas e es quedou moi claro. Na miña aula, as propostas mandanos a casa, por suposto, son nenos menos autónomos a ese nivel de poder contar isto, despois reproducilo na clase, entón o que facían as familias era mandar por escrito. E leíanse en clase, comentabanse en voz alta, demos recoñendo as ideas que cada un traía. E ademais, Xan decidiu facer unha entrevista ao seu avó co móvil, impresionante, que tedes no blog por si a queredes ver.
E con isto fixemos un, bueno, fixemos o libro de Temos Dereito, no que reflexionamos sobre tres dereitos, que foi o dereito ao traballo, o dereito ao asilo e o dereito á vivenda, que viche deixar no libro. Ese libro foi feito a partir de reflexionar sobre que significaban esos dereitos, logo ver moita prensa e analizar moitas noticias para ver, pues, en todas as clases. Moito trabajo de investigación, os rapaces aí... Un traballo de investigación moi potente. Eso gustalles moito, motiva, é un elemento motivador, secundaria, espectacular. Obviamente aí buscábamos nos nosos casos os elementos máis tangibles, non? Como que dixas antes da soñeira, de que seis empleadas foron despedidas por non querer poder falda. Quer dizer, exemplos que foran o máis tangibles posibles para eles, ou colas de paro enormes, ou... Máis tangibles porque baixas. Son eles e elas os que deciden que esa noticia ten referencia con ese dereito universal que estábamos traballando. É dicir, así que se colle o periódico, se empeza a ler e dice, ah, eso ten que ver co traballo, eso ten que ver... Entón, as que eles recoñecen máis facilmente, sobre todo nas nosas etapas, son esas máis claras. Aí vemos moitos periódicos, a nivel digital, etc. E con eso, despois reflexionamos sobre que queremos. Entón, se non queremos eso, que queremos? E eran sobre todos esos dibuixos con esas notas que dixen esta menor. E que facemos con este libro? Pois o levamos ao Parlamento. Nos presentamos, nos citan ao Parlamento, sin estrenes, e conseguimos que nos recibiran sí, aí sabedes que hai unha visita guiada ao Parlamento, nos o que dixemos pues, foi dicirlle, bueno, nos a visita guiada ben, rápida, porque queremos falar. Non queremos que nos falen, senón queremos falar nos, queremos falar nos os alumnos e alumnas. E entón, bueno, pues, esa foi un pouco a idea. E organizamos isto. Perdón, falta un grupo parlamentario, quero dicilo, porque a última hora pasou algo, estaba confirmada a súa existencia, que era a mini, vale, que non haxa suspicacias políticas. Vou vos explicar o proceso, que durou todo un ano, e que no noso caso fixamos na materia de valores. Pois, comunicábanos a través dun blog, donde nos aprendíamos política, filosofía, de los distintos valores, y poníamos retos a los rapaces de Santa Pomba de Noia. Ellos enviábamos la respuesta a través de vídeos, nos también enviábamos a nuestra respuesta. A partir de ahí, trabajamos los distintos códigos políticos, los derechos humanos, la Constitución de 1978, también el Estatuto de Autonomía. E vimos que había derechos que non se cumplían na súa totalidade. Entón, a partir de aí, decidimos facer un libro denunciando que os destes derechos que non se cumplían. Meritou agradecer esta visita guiada ao Parlamento.
departamento, nos concedeus. Este ano, os compañeros de valores éticos, estivemos facendo traballando un libro que recolle dereitos que non se cumplen a todos os aspectos. E repetiu, pois. Aparte que eu veño, a parte que eu veño a falar, é da parte do dereito ao traballo. Na Constitución Española está recolhido que todos os cidadáns temos dereito a un traballo digno. Isto non se cumple, xa que hai un paro moi alto no Estado Español, en Galicia e nos Países Baixos. E isto, sobre todo, afecta aos xóvenes e ás mulleres. Así é. Hoxe temos a falar do dereito ao asilo. O dereito ao asilo é o dereito que temos todos a que nos acolle no nosso país porque hai guerra ou unha persecución. Este dereito non se cumpre moi ben. Hai 4 millóns de refugiados en Siria e España só recolleu 1.600, dos cales en Galicia foron 88, pero non son suficientes. Farían falta 2.500 países para acollelos a todos. E só hai 194. Tenen direito a vivir en paz. Queremos que veñan refugiados en el mundo. Para rematar, quería agradecer a todos os nosos compañeros, tanto da miña clase como de Santa Comba e de Noia, e tamén a vosos parlamentarios por acollernos aquí e por esta visita. Quería falar das miñas sensacións deste ano que estivamos traballando con estes colegas. Creo que me parece unha forma máis sencilla e divertida e eficaz de aprender que sentarse diante do libro a chapar e chapar. Traballar con centros distintos, sobre todo por rapaces pequenos, parece unha cosa moi bonita e emocionante tamén. Pero, sobre todo, o que aprendemos este ano é ensinar o que nos aprendemos. Quería acabar con unha frase de Einstein que di: nunca consideres o estudio como unha obligación, sino como unha oportunidade para penetrar no bonito mundo do saber. Bueno, nos parecía importante, xa que eles e elas, que son os protagonistas deste traballo, non podían estar hoxe aquí con vos, pois que escoidades as súas voces. Non? E ese momento de empoderamiento deses nenos e desas nenas que se suben a un atril dun Parlamento de Galicia, onde son escoitados, onde todo o seu traballo con sentido é explicado e onde van a exixir que se cumplan os seus dereitos, nos parece unha formación de cidadáns e cidadás críticas que é a que un pouco comenzábamos empezando, non, con esa parte. E xa, bueno, rematar, decirvos que, bueno, nos puntos fortes hai moitas eivas, hai moitos problemas que temos, eu nomeadamente en cuestións de pode ser de TIC ou de outro tipo, pero sobre todo os puntos fortes que aí aparecen, creo que é importante que os destaquemos: a aprendizaxe por descubrimento, é unha aprendizaxe de tipo competencial, o que falamos ao principio, non somos un ser pasivo, non convertimos ao lado nun ser activo. Moi importante a aprendizaxe colaborativa, o feito de que todos traballamos con todos e que podemos levar casi a mesma nota e que non pasa nada. A motivación, eu creo que neso é onde mellor me sinto. Poucas veces vi o meu alumnado tan motivado, con tantas ganas de facer cousas. E logo xa para rematar, o que decíamos tamén xa ao principio, eu creo que a emoción desde o conoscitivo, cando Ali falaba de por que hai valores mellores ou non, que é o máis difícil de todo, nos desde a filosofía nos resulta difícil a veces justificar por que a igualdade é mellor, por que a democracia é mellor, pero sí é certo que podemos sentir que é mellor. É decir, é achegarlle a razón ou logos o sentimento. Entón, nese sentido, pois, podemos construir mundos mellores se combinamos o que somos, un ser sintente que pensa. Nada máis, moitas gracias.